Estamos en directo con Radio Líder. Santiago, tempo de actualidade que ten que ver con Santiago de Compostela, coa nosa área de influencia. Mira, por exemplo, o Concello de Ames por aquí, que está aquí o Carón. Bueno, botado unha ollada, que por aquí saen interesante. Mira, Lila Floristas agora con motivo do Día da Nai. Botado unha ollada, se queredes estar aquí. Estou sinalando, para os ointes, a nosa emisión de Facebook e de YouTube, que podedes incorporar aquí a vosa mensaxe. Eso. Hoxe temos... Bueno, sabe de que vai todo isto, de Facebook, está mirando a cámara agora, está para aquí, porque é creadora de contido. Dende hai relativamente pouco tempo, porque penso que dende 2021, teño por aquí a data. Sara Seco, ben vida. Ben, moitas grazas. 2021? A finais do 2021, sí. Dixeches, vou a empezar. Sí, vou facer algo. Primeiros seguidores, primeiros historias. Quería sumar algo ao movimento TikTok en galego, Sí. que naceu a raíz de que a Xunta quixo facer un anuncio patrocinado na plataforma e non lle deixaban porque dicían que non era unha lingua válida para a plataforma. Entón, xurdiu o movimento TikTok en galego, eu quería sumar algo a ese movimento, pero facendo algo que a min me gustara consumir. Claro. Porque creo que é bastante primordial facer algo que a ti che guste sen pretensións, Que te sintas cómoda que tamén, te sintas realizando, cómoda, eso. non frustrarte. Eso. Entón dixen, vou facer... Eu consumía moito contido de blogs, de contido de vida, de moda, de beleza. Sí. E había moita xente galega facendo este contido, pero non o facían en galego. Entón dixen, pois vou probar. E así comecei. Un pouco reivindicación da lingua, reivindicación do que somos, dicíndolle pois, a plataformas destas gigantescas que son entes que non se saben onde nin como, pero que están moi presentes, dicíndolle que o galego ten que estar presente. Agora, é doado facer contido en galego en TikTok? Hai espazo, hai censura, non? Eu creo que se a xente quere ver o teu contido, vai no ver, igualmente sexa a lingua que sexa. O mesmo corre coa publicidade. As marcas traballan contigo igualmente, fágalo na lingua que o fagas. Eles queren aproveitarse da túa comunidade, dalles igual a lingua, o que queren é vender o seu produto. De que fala Sara Seco? Porque ben é certo que Santiago ten moito protagonismo, pero bueno, é o teu día a día. Sí. Como é o teu modus operandi? Como surden os vídeos? Pois iso, rexistro un pouco este tipo de contido que se chama blogs, que son videoblogs, Sí. e rexistro pois o que é o meu día a día. Vale. Pois explicando con certa gracia ou iso intento, e pouco máis, unha vida normal, completamente normal, que eu creo que foi un pouco O que engancha. O que engancha, sí. A normalidade, e que a normalidade estea contada nunha lingua que sintes próxima. Cousiñas que che pasan, por exemplo, hoxe estar na radio. Efectivamente. Sairemos No blog, sí, sí. Pero avisa, por favor. Decidiches eso, plasmar o teu día a día, o que te atopas, o que non te atopas. Utilizas o teu espazo, seguidores, para denunciar algo, para promulgar algo, máis alá da lingua, Sí, que sí. sae de forma espontánea e natural. Sí, calquera... Mensaxe adherido. Sí, calquera cousa que me comunican ou que eu poida ser un altavoz dentro dos meus valores, aí estarán as miñas redes sempre, sí. Bueno, cal foi o último vídeo que nos contas no día de hoxe, de onte? Porque é algo diario. Sí, onde non fixen porque foi unha colaboración coa miña escola de idiomas, vale. entón estámoslo preparando para Vale. subir, pero o día anterior estiven, por exemplo, no IES Torrente Ballester en Pontevedra, entón, pois aquí fixemos algo cos rapaces. Estaches na tele, ti... Sí, eso foi Eso foi en outro Ferrol. día. Eso Que foi en andas de Ferrol. aquí para alá. Porque son a madriña do desafío galego que fan en Ferrol, que estou Sí. moi contenta porque están subindo un montón de vídeos. Por certo, que chegaba aquí Sara e estudiei, que o outro día, onte, estivemos no García Barros na estrada. Con quen estudiaches? Pois estudei con Gonzalo, co Ciencias alcalde políticas. das Tras, sí, Ciencia Política e da Administración. Que tal? Pois moi ben, moi ben. Amizade, non? Sí, O- sí. Ai, Sí. Ah, mira. Non os mellores amigos do mundo, Non, pero mira, sí. Vale. Bueno, porque estudiaches ciencias políticas. Sí. Fuches candidata, bueno, formaches parte, eres tamén activa, non? Dentro Sí. do movimento nacionalista, podes Sí, dicir? sí. Sí. Vinculada, non? Sí. Colaborar no que se poda? Sí. Pero con ganas de formar parte da vida política tal? Ou Non. Polo momento non. Polo momento non. Bueno,
se lle existides un pouco, penso que... eres de Valga, Sí, son. non de Compostela. Non. Que moitos xa te Claro, ubicamos porque como xa levo picheleira. moito tempo vivindo aquí, desde que vin a estudar. Fuiches a estudiar. Sí. Bueno, vives a día de hoxe de crear contido, Sara, tes que compatibilizalo con outras funcións, ou aínda que compatibilices, vives de crear contido, sí? Compatibilizo co meu traballo na Mesa pola Normalización Lingüística. Vale. Sí que saco rendemento das miñas Sí? redes sociais. Sí. Porque creas contido en TikTok principalmente. Sí, sí, tamén subsidiariamente en Instagram, Vale. pero sí, TikTok é a miña fonte principal. Vale. Acabas de recibir hai pouco esos premios youtubeiras que a creación de contido en TikTok, precisamente. Sí, a mellor canle. A mellor canle. Sí. E isto? Pois este ano os youtubeiras abríronse, chámanse youtubeiras máis, Sí. abríronse a outras redes que esperemos que se sigan abrindo a máis, porque cada vez hai máis contido en galego en todas as redes. Claro. E si, fun candidata e gañei. Que tal? Moi ben, Que moi... dixeches no speech aí cando... Pois moi emocionada, porque aparte estaba nominada con dúas grandes compañeiras, como son Prado Rúa, María Prado Rúa Sí. e Nuria Grandío de Conachadas. Sí. Pois moi sorprendida e moi agradecida, sí. Mira, o programa de onte que fixemos e os que estamos sacando adiante é precisamente para dignificar o uso da lingua galega. Parece ser que as gráficas din que hai un bache aí, un repunte hacia baixo entre a xente máis nova, 11, 12, 13, 14, primeiro e segundo da ESO. Como ves tú? Como ves ti esta lectura do galego, de esa xuventude que está Claro. un pouco despegada, máis no urbano que no rural? Os datos son os que son, están aí para ver, pero eu creo que todo ten reversión. Quero dicir, se desde as institucións se traballa niso, se entre todos traballamos no mesmo barco para que isto remontará. A lingua xa ven remontando. O normal sería que estivese morta por todos os ataques que leva recibindo anos e anos e anos. Entón, é posible se hai vontade de que así sexa. Vontade política, vontade sí. institucional. É unha reflexión esta de que xa estivera morto se non hai unha defensa... Se non fose pola xente. Verdad? Polas persoas que o falamos e o Mira, continuamos. sempre que falamos, o outro día tamén saiu no Liceo Napal da Coruña, saiu no IES Oroso, o Xabarín. Sai como ferramenta de contacto, ao final, con todo o público, pero con esa xente. O ben que fixo Xabarín, polo galego, aí sonaba Estou unha lavadora, Heredeiros da Cruz, que estímulo, fai falta ese revulsivo, Evidentemente, as crianzas deben ter acceso a contido en galego, pero contido actualizado. Non poden estar vendo o que vía eu ou o que vías ti. Para a socialización é fundamental pois poder falar de Bluey, de Peppa Pig ou do que consuman que este agora no momento en galego. Por iso, pois, por exemplo, tan importante o anuncio de que fixo Televisión Española, que Clan Televisión comezará a emitir en galego a finais de ano os contidos, que é importantísimo que poidan ver a actualidade e o que ve todo o mundo na súa lingua, porque non son rapaces e rapazas de terceira. É verdad. Son, eses pasos que imos dando e tamén estar moi presente na IA, estar moi presente na tecnoloxía en sí mesmo, pois unha canle televisiva que tamén que se suma. Vas estar na Pascua de Padrón de forma activa. Sí, estarei presentando o pregón, que está o pregón de Marina López Gestal, que é unha excelente deportista. Estaremos ali... Mestra de cerimonias, un pouco. Sí. É que te sintes cómoda en moitos frentes, outro día, premios do cine tal e cual. Gustache moito tamén que un día estiveches aquí no Fame Farándula. Sí. Gustache moito isto dos estilismos, mirar que levan... Sí, encántame, a verdade. Algún especial para Mercedes Rosón que fixeche? Sí, é especial. Imos entrar aí. Vamos aí. Con permiso de Miguel Fachado e Alberto Gana. Sí, que eu creo que mo dan. Eu penso que sí. Aparte, eres eso. Voz. Que? O mundo da moda, como a percibes ti? Pois, a moda picheleira? A moda picheleira, pois, podería mellorar. Intento falar tamén desde o coñecemento,
O sea, cando explico algo ou comentamos Si algo. non é criticar porque caíme mal e ibas como un... Efectivamente. De feito, teño propostas, a raíz do vídeo de Mercedes, teño propostas para analizar outros estilismos. Sí. Pero que fixeches con Mercedes? Analizaches? Sí, analicei como un monográfico estilístico dela, porque ela sempre vai impresionante. Entón era a actualidade nese momento e tiña que facelo. Isto é un personal shopper externo, como se califica isto? No, simplemente analizar o que observar e analizar o... Porque personal shopper fuches? No. Non fun. No? Pois o coñecemento que tes da moda, Sara. Bueno, se alguén me quere contratar, exploramos posibilidades. Bueno, estos que te pediron, oye, faime un estudio a min de como visto e tal, son políticos tamén ou... E a xente facendo propostas, pois, analiza María Baleato. Que tía... Claro, vale, propostas mal. dos seguidores e das seguidoras. Vale. Sí. Tes un top 3 de... Eu creo que as que me pediron foi... era da política, eu dixen que me pediran da política e da vida, da vida autonómica, xeral, de Galiza, que me pediran, pedíronme a Paula Prado, a Mercedes Queixas e a María Baleato, creo. Así, nunha primeira impresión desas tres, a que subirías no podium de mellor vestidas? A Paula Prado. Paula Prado, a verdade, sempre vai ideal. Os homes sempre estamos no mundo da moda un pouco máis apartados, non? Sí, bueno, hai algunhas decepcións, pero sí. Hai algunha? Sí. Santiago, a quen dirías? Sí, diría... Bueno, Santiago, ese universo político, social... De Santiago quizáis diría o concelleiro de urbanismo, a Iago. A Iago Lestegas? Sí, sempre vai moi correcto e moi ideal. Dentro pues, do... Sí, pois é verdad. Sí. É verdad. Bueno, que me gusta a min esta visita, porque creando contido en galego, nós estamos concienciados, puxemos en marcha o Fala que Fala, a verdade é que con moito acerto, xe a prensa, La Voz, Faro de Vigo, a verdade é que nos congratula moito que un humilde programa de radio pois tamén este presente na prensa, nos medios, que ao final é eso, non? Que a bola vaya crecendo, que apostemos polo galego como lingua de proximidade, que o galego está de moda, que é o que vimos dicindo, e, bueno, temos que loitar todos xuntos. Tiña por aquí máis preguntas. Cantos seguidores tes agora mesmo? En TikTok, 18.000 e algo, 200, 300, non che sei dicir. En Instagram, 7.000 algo. Bueno... non che vou pedir a cifra, porque cada un gaña o que tal, pero que ten que ocorrer para ter unha cifra así en visualizacións e tal? Dende cando en TikTok se empeza a gañar cartos? A ver, en TikTok por visualizacións ganas unha miseria. Quero dicir, isto máis YouTube, non? Sí, YouTube creo que paga máis, non sei porque non controlo a plataforma. Pero, pois unha visualización son 0,0001 céntimos. Entón, igual, un vídeo que ten 300 e pico mil reproduccións, igual ganas 4 euros, 5 euros. Que diso non vives. Do que ti sacas diñeiro son das colaboracións pois con empresas, marcas e demais. Efectivamente. Que, claro, que eso ten que viralizarse millóns claro, e millóns. Claro, que un vídeo de 300.000 reproduccións, que é moito, sí, é moitísimo. Ganas 4 euros, porque eu teño comprobado. Oxe 4 euros, 300, oxe que tal. Bueno, claro, a xente reclámate para dis que non a algo. Sí, digo que non a máis do que digo que sí, a verdade, porque chegan moito tipo de propostas que eu nunca faría, tipo apostas, sí, chegan, non? Sí, de tomar fármacos milagrosos, de todo iso eu digo que non, cirurxía estética, se que tiven algunha proposta e non, porque eu estou super a favor, eu faría o se o preciso, pero non o publicitaría, porque non lle quero crear esa necesidade a ninguén. Si que fago pois un tratamento de estética, irte a facer unha limpieza, un tratamento, adiante, fago moitas veces nas miñas redes, pero máis cirurxías e iso ou retoques estéticos tamén digo que non. Todo o que non me guste ou non vaya comigo ou sinta que é algo moi forzado, que, bueno, certo é que polo meu estilo de contido nada queda exageradamente forzado, porque o podo integrar moi ben no que fago. É natural, e cando o dis e o fas e o promocionas,
é porque o sintes así. Sí. Non é nada forzado, nin nada económicamente que sobresaia, o sea, é algo concienciudo. Pois Sara, que se nos vai esgotando o tempo, que nos vemos cando é pregón, cando mañá. O 19, o sábado 19 ás 9. Ás 9, ali en Padrón. E inda que chova poden vir porque vai haber carpa. Penso que veñen agora 3 días de Sí, chuvia pero creo medio tal. A Pascua sin chuvia. Non é é Pascua Pascua tampouco, que ten que chover algo. Pero é que é verdade, engorrosa. Pero Sí. a xente... Despois mellora, pero por se chovese hai Bueno, parca. e nada, reta final, agora que? Proxectos, que nos podes adiantar do que estás aí preparando? Seguir co teu día a día? Sí. Non hai nada en mente... Xa saiu agora o programa de Raíñame que gravei con Carlota Corredera, que funcionou moi ben, eso sí que eu te bien aí guardado porque o gravamos hai moito tempo, entón acaba de sair. Está na plataforma da Galega, por se o queren ver, sí. Como foi? Que hai por aí? Foi unha experiencia increíble, ¿sí? Increíble, porque a min citaronme no estudio a productora. Eu sabía que ia a participar nunha proba e que tiña que ir sen maquillar, pero non sabía nada máis. Entón, cando cheguei ali e me dixeron que estaba Carlota, eu non o creía. Dixen, xa, claro, sí. E seguín agardando ali. Ata que a vin e flipei. Ela é increíble, super cercana, maravillosa comigo. Carlota, que é de Vigo, onde? É de Vigo, das Travesas, sí. É de Vigo das Travesas. Sí. O sea, experiencia chula. Sí, Galega.cal, que é unha plataforma que suma, que engade contido a TVG, a unha, a dúas e demais. Graciña, Sara, por vir. Grazas a vos. Vémonos algo máis, queres decir algo? Mandar un saúdo? Nada, que nos vemos todos... Nos vemos na Pascua. Na Pascua vémonos... Como che sigue? Sara Seco? Sara Seco. Se poñen Sara Seco xa aparezo. Sara Seco a secas. Son Sara Seco Real as redes, pero se poñen Sara Seco xa aparezo eu. Non, poñede, que eu dixen, vou a ver en que anda metida noticias, titulares, anda moi metida no día a día e agradecemos que viñera hoxe hasta Radio Líder aquí en Santiago. Sempre un placer estar aquí. Grazas, Sara. A ti. Chao. Chao.